A Audiencia Nacional non anulará o informe sobre as causas do naufraxio do Villa de Pitanxo, un documento que apunta a un erro humano como a causa máis probable da traxedia sucedida en febreiro de 2022 en augas de Terranova, no Canadá. Dende as familias consideran moi positivo o posicionamento da Audiencia Nacional e insisten na importancia deste informe. Que tal, saudos? Novo accidente laboral cun motocultor na nosa contorna. Producíase en Rianxo a última hora donte en Asadelos, na parroquia das Ados. A vítima é un veciño da zona. Quedoulle unha perna atrapada coa fresadora e tivo que ser escarcerado polos bombeiros. Ante a persistencia da falta de médicos no Centro de Saúde de Ribeira, a Plataforma pola Sanidade Pública do Barbanza convocou hoxe unha protesta ás portas destas instalacións. Ademais da concentración, recolleron reclamacións individuais de pacientes afectados polos atrasos na asistencia sanitaria. O Goberno local de Pontevedra manterá reunións co PP e co Partido Socialista para sacar adiante a primeira modificación de crédito dos orzamentos municipais deste 2024. Segundo o edil de Facenda, acadaría os 9,5 millóns de euros, utilizando o 40% dos 22 millóns de remanentes. Destinaríanse, entre outros, a proxectos aprobados en pleno por unanimidade. Verdura Atlántica é o selo creado pola Misión Biolóxica de Galicia para poñer en valor as brásicas. E dirán vostedes que son as brásicas, pois as especies a que pertencen verduras ás que estamos tan afeitos como o grelo, a berza, o repolo ou o navicol. Hoxe presentaron esta nova marca nun show cooking. É todo listo en Ribadumia pro Arousa Fútbol 7. O torneo vaise celebrar entre o 17 e 19 deste mes coa visita de equipos galegos, españois e internacionais de primeiro nivel. En total, 7 nacionalidades e 6 campeóns de Europa asistirán á cita, entre eles o Dinamo de Zagreb ou o Milan. Por suposto, tamén estarán presentes o Celta, o Racing de Ferrol ou o Deportivo da Coruña. Estamos tedes vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Comezamos. A Audiencia Nacional non anulará o informe sobre as causas do naufraxio do Villa de Pitanxo, un documento que apunta a un erro humano como a causa máis probable da traxedia sucedida o 15 de febreiro de 2022 en augas de Terranova, no Canadá. No afundimento faleceron 21 mariñeiros. A sección terceira do penal considera improcedente a petición de Juan Padín, patrón do buque e a armadora Pesquerías Nores, de anular o informe elaborado por dous peritos xudiciais que viaxaron ata o punto do naufraxio e baixaron ata o pecio. Tanto o capitán como a armadora están a ser investigados por 21 delitos de homicidio por imprudencia grave e outro contra os dereitos dos traballadores. Dende as familias consideran moi positivo o posicionamento da Audiencia Nacional e insisten na importancia deste informe. Ante a persistencia da falta de médicos no Centro de Saúde de Ribeira, a Plataforma pola Defensa da Saúde Pública do Barbanza convocou unha protesta este mediodía ás portas desas instalacións. Ademais da concentración, recolléronse reclamacións individuais de pacientes afectados polos atrasos na asistencia sanitaria. Non se trata dun problema puntual, senón que a escaseza de médicos no Centro de Saúde de Ribeira mantense dende hai meses e mesmo se agravou tras a última OPE convocada polos Sergas, na que non se cubriron as súas prazas ofertadas e propiciou o traslado de 2 facultativos a outros destinos. Hai actualmente 2 cupos que non teñen médico, que son en torno a 3.000 pacientes, non teñen ni siquiera médico asignado. Hai 3 médicos máis que teñen unha baixa prolongada, que non sabemos cando vai haber incorporación ao servicio, si é que hai, e actualmente, ademais, por permisos varios, están 3 nos centros periféricos que non están no día de hoxe. Hai un único médico nos centros periféricos atendendo á población dos 3, o sea, de Aguiño, Corrubedo e Palmeira. Creo que mandaron a Aguiño a alguén durante unhas horas para cubrir un mínimo imprescindible. E o problema xa non é solo o como estamos e que non sea unha situación aguda de hoxe, o sea, o problema é que esta é a situación basal que temos. Estamos 5 médicos de mañán e 2 de tarde en un centro onde debería de haber 18 profesionais.
lonxe de ter visos de mellorar a previsión a menos dun ano e de 6 xubilacións, sen garantía de que se volvan cubrir esas prazas como veo acontecendo nos últimos meses. O problema trasládase tamén á atención en urxencias, con tan só un médico na quenda de noite. Non temos cobertura de noite dobrada en urxencias. Temos un facultativo de tarde mal dobrado, é dicir, cubrimos cando cubrimos, e polas noites só hai un facultativo. Eu penso que unha poboación de 50.000 habitantes non pode estar só cuberta por un facultativo de urxencias. Esta saturación na atención primaria, con esperas de ata 15 días, repercute tamén nas listas de agarda para ter consulta cun especialista. Saturación das listas de espera, saturación primeiro das listas de primaria e despois derivación ás listas de espera da secundaria ou da atención especializada, a pescadilla que morde a cola, non? Pasando as listas de espera, pois de ser un xeito razonable de poder pedir de un día para outro, pois agora para o médico de cabecera tes que pedir para 10 días ou 12 días ou 15, e non se sabe. Isto non ten visos de mellorar a corto plazo. A Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Barbanza trasladará reclamacións individuais á xerencia da área sanitaria para poñer en evidencia a saturación do Centro de Saúde de Ribeira, que está ao borde do colapso. Falamos agora dese novo accidente laboral cun motocultor. Producíase a última hora donte en Asadelos, na parroquia Rianxeira das Ados. A víctima é un veciño do lugar que lle quedou unha perna atrapada coa fresadora e tivo que ser escarcerado polos bombeiros. O suceso producíase nesta leira situada a carón da estrada, no lugar de Asadelos, no que a víctima se atopaba traballando co seu motocultor. Por causas polo de agora descoñecidas, o home quedoulle atrapada a súa perna na fresadora. Ata o lugar do suceso desprazáronse rapidamente varios equipos de emerxencias, entre eles os bombeiros dos parques de Boiro e Ribeira, que tiveron que escarcerar a víctima. Segundo explicaron os bombeiros, foi un traballo complexo, actuando sempre en colaboración cos equipos médicos que se achegaron tamén ata alí para socorrer a víctima, xa que a perna quedara atrapada polas láminas do apeiro. Foi desprazado tamén ata o lugar o helicóptero medicalizado, que se encargou de evacuar a vítima en estado grave ata o Hospital Clínico de Santiago. O noso traballo consistiu en retirar as cuchillas que tiñan na perna a persoa atrapada pola fresadora. Estivemos en permanente contacto cos médicos do Cero e máis do helicóptero que veu ata o lugar e foi quen trasladou a persoa ferida ata o Clínico de Santiago. Un traballo laborioso, houve que retirar prácticamente manualmente as cuchillas que tiña clavadas na perna esta persona. A aparición de peixes mortos no treito urbano do río Lérez continúa a xerar alarma entre a cidadanía. O pasado sábado foi a Asociación pola Defensa da Ría que deu o primeiro aviso e dende entón o episodio repítese a diario con centos de exemplares mortos que atraen a numerosas gaivotas. Polo momento non existe unha explicación oficial sobre cal pode ser a causa desta situación. Dende a PDR reclaman ás administracións que actúen para determinar a orixe desta mortaldade. O presidente da Deputación de Pontevedra acusa o Goberno do Estado de prexudicar a provincia. Luís López criticou que o Ministerio de Transportes rexeita a construción dunha autovía que una Pontevedra e Ourense. O enésimo desprezo que a provincia de Pontevedra ven a sufrir por parte do Ministerio de Transportes do Goberno. Descarta a autovía entre Pontevedra e Ourense con ramal a Lalín, alegando que hai outros itinerarios. Entre outros itinerarios, nos encontramos que un deles é a Nacional 541, na que vivimos o accidente de noite boa do 22 e constantes sinistros. Eu, desde a Diputación de Pontevedra, pois quero instar ao Ministerio de Transportes a que aclare se este proxecto se garda definitivamente no Queixón, que é clave para mellorar as comunicacións da nosa provincia. O Goberno local de Pontevedra manterá reunións co PP e co Partido Socialista para sacar adiante a primeira modificación de crédito dos orzamentos municipais destes 2024. Segundo o edil de Facenda, tratase dunha modificación de perfil técnico na que se terán en conta 3 criterios para escoller o destino deses cartos, que se trate de proxectos maduros como memorias de subvención, sentenzas xudiciais ou obras, compromisos firmes adquiridos que precisen de financiamento e acordos plenarios aprobados por unanimidade. Raimundo González apuntou
apuntou que a modificación acadaría os 9,5 millóns de euros, utilizando o 40% dos 22 millóns de remanentes. Que non é un documento pechado, quer dicir, é un documento aberto ás aportacións dos dous grupos políticos. En canto a acordos plenarios, pois temos múltiples, solo por citar 3 exemplos, pois dotar de unha partida maior para outra anualidade da subvención aos clubes deportivos, que ainda no último pleno saliu ese tema. Ou, por exemplo, o acordo unánime de dotar de pavimento ou renovar o pavimento da Rúa das Pereiras, ou un acordo que xa ven de lonxe, pois o dotar económicamente para a obra de Rosalía de Castro. E o PP de Boiro critica o incremento das tarifas dos campamentos de verán. Entenden os populares que se trata dun servizo de conciliación para axudar as familias que deberían ter prezos públicos máis axeitados. O PP de Boiro denuncia que as taxas de inscrición nos campamentos de verán incrementáronse este ano nun 50%. Lonxe de axudar a conciliación, entenden que esta suba impedirá que moitas familias poidan acceder ao servizo. Nos encontramos que el incremento en las tarifas correspondiente a los campamentos de verano del año 2023, en el horario que va de 8 de la mañana a 2 de la tarde, se incrementa en un 50%. Pasan de 100 a 150 euros el mes, es decir, aquella familia que mande a un niño a estos campamentos en los meses de julio y agosto tendrá que abonar 300 euros. Una vez más, el gobierno socialista de Martiño nos miente. Durante la campaña electoral, el señor alcalde, el señor Martiño, aseguró que no subiría impuestos y tasas. En menos de un año de este nuevo mandato ya ha subido 2 tasas, tanto los del campamento de verano como las de la ordenanza de enterramientos. Os populares critican que o goberno opte por incrementar as taxas municipais en lugar de rebaixar os salarios dos membros do Executivo. O aforro, din, permitiría financiar este e outros servizos públicos moi necesarios. Solicitamos sea retirada la tarifa del campamento 2024 y para compensar esos 33.000 euros, el equipo de gobierno del socialista, el señor Martiño, se baje el sueldo en un 15% para compensar ese gasto. Con lo cual, sí cumpliría con esa pancarta que tanto le gusta y estos campamentos de verano serían gratuitos para todos los vecinos de Boiro. En el gobierno de Martiño hay dinero para móviles de última generación, pero no para la conciliación. Todo apunta en Ribadumia para a 27ª edición do Arousa Fútbol 7. Coñecemos máis detalles logo da publicidade. Continuamos nas novas aquí en Canal Rías Baixas. Verdura Atlántica é o selo creado pola Misión Biolóxica de Galicia para poñer en valor as brásicas. E que son as brásicas? Bueno, pois a especie a que pertencen verduras as que estamos tan afeitos como o grelo, a berza, o repolo ou o navicol. Dende hai anos, os seus investigadores traballan na obtención de variedades máis saudables, máis resistentes ás pragas e mellor adaptadas a climas cálidos e secos. Hoxe presentaron nun show cooking os primeiros resultados do seu traballo. O grelo, a berza, o repolo ou o navicol son verduras clásicas na nosa gastronomía e dende a Misión Biolóxica de Galicia decidiron darlles unha volta de torca. Hoxe presentaron a marca Verdura Atlántica que engloba estes cultivos pero mellorados. Quisemos promocionarla no marco dun proxecto de prueba de concepto no que hemos obtido unhas novas variedades melloradas para a resistencia a pragas, a enfermidades, outras variedades enriquecidas en compostos relacionados ca saúde. E tamén, en colaboración con un investigador de Córdoba, hemos obtido variedades adaptadas a climas máis secos, a condicións distintas do norte de España. Verdura Atlántica é o resultado da suma de diferentes proxectos dos investigadores da Misión Biolóxica e de anos de traballo partindo de variedades locais. Nos aquí na Misión Biolóxica de Galicia temos un banco de sementes, no que temos variedades que fomos recollendo dende hai moitos anos por toda a xeografía galega. Entón, consideramos que é moi interesante obter variedades comerciais a partir destas variedades locales, porque sí que teñen características que están máis adaptadas ao noso clima, non necesitan o mellor tanto abono, tantos
tantas fitosanitarios como outras variedades comerciais. E logo están moi unidas ás nosas tradición culinaria e cultural. A presentación de hoxe asistiu un público composto por produtores. Da man do cociñeiro Gerson Iglesias puideron probar estas novas variedades de verduras melloradas xenéticamente. Xogar un montón con texturas, con sabores. De feito, imos facer unha bebida de repolo fermentada que vai ser así como tipo un refresco. Pasaremos por salgados tamén, platos máis tradicionais ou platiños así un poquinho máis contemporáneos, digamos. Ata remataremos facendo unha sobremesa a base de nabicol, tamén para xogar un poquinho pois con todos os sabores, contrastes, é unha maravilla. Pois eso, sacamos un poquinho de contexto as verduras do que estamos igual afeitos a comelas nas casas. O proxecto encara a súa fase final. Actualmente a Misión Biolóxica está a testar estas variedades no campo e no invernadoiro para coñecer a fondo o seu comportamento. Se os resultados acompañan, poderían chegar ao mercado. Como centro de investigación non producimos, non vendemos, entonces o que facemos con este tipo de proxectos é, digamos que a etapa de transferencia. O que queremos con estas iniciativas é que o sector productivo, que as produtores, que as cooperativas, que as empresas que producen estos cultivos sexan conscientes e saiban que isto existe e que o poden utilizar nos seus campos e claro, e finalmente, o resultado final é que cheguen aos mercados. Un xeito de enxalzar estas verduras tan galegas e de demostrar que aínda teñen moito que ofrecernos e para sorprendernos. En máis asuntos, a Casa da Xuventude de Ribeira abrirá ao público o vindeiro 24 deste mes. Inicialmente estará operativa todos os venres para o seu uso por parte da mocidade. Ademais da actividade libre, haberá monitores que impartirán obradoiros e talleres. O acondicionamento das instalacións e a adquisición de novo mobiliario modular e móvil facilitou que a Casa da Xuventude de Ribeira poida abrir ao público. Farao a partir do venres 24 de maio como un espazo versátil no que os mozos poidan reunirse e realizar todo tipo de actividades. Vai estar aberta oficialmente o venres 24 de maio. Vai estar aberta con actividades multidisciplinares. Non queríamos abrilo sen máis, non queríamos abrilo para que obviamente a chavalada veña e sinta este espazo seu e estea libremente por aquí, pero tamén con monitorado e persoas que poidan aportar actividades ou dar ideas para que eles tamén así collan confianza e vayan propondo, porque iso é a filosofía que sentimos que ten que ser, que esta casa é un espazo deles e que son eles os que primeiramente teñen que propor para que queren usalo. Nós priorizamos en vista aos recursos económicos que tiñamos e a falta que tiña a Casa da Mocidade, pois priorizamos en dotar primeiramente este ano con mobiliario. E fixemos un mobiliario bastante versátil, tanto nesta aula polivalente como na aula que ides ver próximamente. Son mobles, como vedes, que teñen rodas e son plegables as mesas, a nosa intención é que non sexa unha aula fixa, que todos os mobles se poidan quitar ao antollo da xente para que dé uso para múltiples actividades. Nas próximas semanas desenvolverase un obradoiro de creación audiovisual e outro de repostería creativa en inglés que se compaxinarán coas actividades libres de lecer. A entidade de Ribeira Crea propúxonos facer un obradoiro audiovisual. Ela vai a facer ese obradoiro, pois, aportando formación e información, ela está formada niso, entón vai aportar formación e información sobre esa materia do audiovisual, van a facer curtametraxes, e máis curiosidades sobre iluminación, toda a parte técnica que ten ese mundo, e vai a dar ese obradoiro, comezando xa o primeiro venres. A casa vai estar aberta de 5 a 9, non sei se vos lo comentei, pero volvo a remarcalo por si acaso. Vai haber tamén un día un obradoiro de repostería creativa en inglés. Polo momento, a Casa da Xuventude abrirá todos os venres en horario de tarde, aínda que a intención do Concello é ampliálo a toda a fin de semana tras o verán. Esta mañá inaugurábase na Casa da Cultura da Pobra a exposición itinerante do 18º certame Isaac Díaz Pardo que promove a Deputación da Coruña. A da Pobra é a primeira parada desta mostra itinerante que percorrerá logo outras localidades da provincia, como é o caso de Ortigueira, Culleredo, Noia, Outes, Ribeira, Porto do Son e Cee. A mostra inaugurada esta mañá na Casa de Cultura Raquel Fernández Soler, na Pobra, correspondese coa 18ª edición do certame de arte Isaac Díaz Pardo, que promove a Deputación da Coruña. Componse das máis variadas disciplinas da arte, como é o caso da videocreación, as instalacións audiovisuais, a fotografía ou mesmo a escultura, dun total de 17 artistas. Nos apostamos por traer á nosa localidade arte contemporánea, que convida á reflexión e voces emerxentes que exploran a identidade galega dende diversas perspectivas.
Na inauguración da exposición tamén tomaron parte as deputadas de Cultura, Natividade González, e de Lingua, Solagra. As dúas destacaron a importancia desta mostra, un referente xa no apoio á creación artística en todo o país. Este certame que xa vai pola 18ª edición, pois só poden presentarse pois dentro do territorio galego, que teñan un pouco aquí, que estén traballando dentro deste territorio, pero é certo que o certame de Isaac Díaz Pardo é moi coñecida a nivel nacional e internacional. Entonces creo que temos que poñer en valor tanto aos artistas que de alguna forma se presentan a este certame como a figuras que representan. Quero resaltar o traballo que a Deputación fai ao respecto de chegar aos concellos máis pequenos da provincia a posibilidade de desfrutar de exposicións como esta, de arte e cultura que de outra maneira sería moi difícil programar por parte dos concellos. Este mes de maio, como ben dixo a concelleira, desfrutamos de moitas actividades alrededor de Luisa Villalta, que é a homenaxeada deste ano e que tamén se van a celebrar en diferentes concellos desta comarca a través da promoción e do impulso da Deputación da Coruña. A exposición poderá visitarse na Casa de Cultura da Pobra ata o 28 de maio e logo continuará a súa itinerancia por outras 9 localidades da provincia, entre as que se atopan tamén Noia, Outes, Ribeira ou Porto do Son. Falamos agora do concerto que ofrecerá este sábado a partir das 7 da tarde no Campo da Riba, en Rianxo, a banda da Escola de Música deste concello, co gallo do seu 21 aniversario. Durante a actuación, a banda dirixida por Rafael Collazo ofrecerá unha pequena selección do seu amplo repertorio, tocando dende temas máis clásicos a pezas máis actuais. O concerto conta coa colaboración do Concello e da Deputación da Coruña. O Pazo de Goiáns, en Boiro, acollerá o próximo mércores o segundo campeonato barista de colexios de educación especial. Participarán con centros educativos na especialidade de servizos de restauración. Tralo éxito da primeira edición, Boiro volverá a coller o campeonato barista de colexios de educación especial. Será este mércores día 15 no Pazo de Goiáns e contará coa participación de 5 centros, entre eles o Manuel López Navalón de Santiago, que organiza o certame. Nesta edición do 2024 vai participar, por un lado, o Colexio Manuel López Navalón de Santiago, que tamén é o organizador, o Colexio María Mariño de Coruña, o Colexio de Educación Especial Terras de Ferrol, o Colexio de Educación Especial de Pontevedra e o Colexio Infanta Elena de Monforte de Lemos. Trátase dun campeonato práctico na especialidade de servizos de restauración. As probas consistirán na elaboración de varios tipos de café por parellas. El campeonato se realiza en 30 minutos, 15 minutos de preparación y 15 minutos de competición, donde se realizarán lo que son 2 alumnos, o sea, por parejas, y consiste en hacer 2 expresos, 2 capuchinos latte art, 2 cafés especiales sin alcohol, teniendo en cuenta que la base siempre es el café. Cada participante representa no solo su propia habilidad, sino también la fuerza y el espíritu de superación que caracterizan a las personas que forman parte de la educación especial. Ademais da competición, haberá obradoiros de galletas e coctelería sen alcohol para os alumnos dos centros participantes. Durante o campeonato, pois tamén para, como son bastante tempo, pois para o resto do alumnado que ven acompañando estes alumnos dos centros, pois vamos a ter 2 talleres tamén para telos un pouco entretenidos, digamos, non? E vai haber 2 talleres, un deles vai a ser de realización de combinados, de coctelería, sin alcohol, que vai a impartir OTC Group. E despois outro taller, que é de galletas, que vai estar impartido por Conchi, que é unha profesora do IES de Foz, non? O evento retransmitirase por streaming a través das canles de Baristas de Foz e Cafés Templo. Ribadumia volve a apostar polo tapeo para ir abrindo boca para a Festa do Tinto. O Concello, xunto coa hostelería local, organizan a segunda edición do concurso de tapas, unha iniciativa creada o ano pasado e que resultou todo un éxito. Preto dunha decena de locais participan nesta cita que se vai celebrar do 16 ao 19 de maio.
Coa vista posta na Festa do Tinto, Ribadumia lanza a segunda edición do seu concurso de tapas, un evento que se vai celebrar os días 16, 17, 18 e 19 deste mes e que serve de antesala para a festa que vai ter lugar entre o día 30 e o 2 de xuño. O que pretendemos é poñer en valor primeiro a gastronomía do Concello de Ribadumia. E poñer en valor, por suposto, o sector hoteleiro, o sector das cafeterías, dos restaurantes daqui deste concello, non? E as persoas que veñan desde outros puntos, pois que poidan conocer precisamente primeiro o concello e segundo, pois a gastronomía que temos aquí. Os hostaleiros ribadumienses están encantados con esta iniciativa, din que non agardaban o éxito acadado na súa primeira edición o ano pasado, agardan pois repetilo e se cadra conseguir que se achegue aínda máis xente aos locais. O ano pasado foi un éxito, de verdad, non contábamos con que tuvera pois tanto éxito, de feito falo polo meu negocio, tuvemos que facer mi exemplar de novo xa o primer día porque nos quedamos sin nada e bueno, a verdade que non se esperaba que tuveramos tanta clientela a propósito polas tapas. En total participan 7 estabelecementos que ofrecerán petiscos do máis variado. Hoxe na presentación xa nos amosaron dúas das propostas que poderemos degustar. Isto é unha tosta de polvo a feira con cachelos, os cachelos con cebola caramelizada, polvo salpimentado con pemento dulce picante, rociado con aceite de oliva, vai pousado todo nunha cama de tosta. Está inspirada nunha merenda clásica un pouquiño na casa de meus abuelos que tomaban viño tinto con queixo. Entonces, bueno, dai ben a idea, entonces é unha mermelada feita con base de viño tinto, está acompañado dun queso de alzuollo crujiente. Entre as tapas candidatas elixirase unha gañadora. O 50% da votación dependerá dun xurado experto, a outra metade do público que complete a ruta e valore todos os petiscos. Entre eles sortearánse 2 entradas para o xantar de confraternidade da Festa do Tinto do vindeiro 1 de xuño. Que as persoas que clientes pues que participen, pues evidentemente tamén vai haber sorteo precisamente para esa entrada do xantar do viño tinto dos Salmes. Esta mañá a zona aberta de Vila García entregou o seu premio do Día da Nai. A afortunada Mercedes Espiñeira recibiu da man do colectivo de comerciantes e hostaleiros un premio de 300 euros en vales de compra e unha visita guiada ao Pazo de Rubiáns. A entrega foi na tenda de moda Nieves Álvarez, onde a gañadora deste sorteo fixo unha compra que lle permitiu entrar no concurso. Ademais, lembramos, Zona Aberta celebrou o Día da Nai entregando unha cesta con produtos á mamá que deu a luz xusto ese día no Hospital do Salnés. Tamén entregaron un agasallo á nai máis veterana da cidade, Purita Ramos, de 105 anos. Todo listo en Ribadumia pro Arousa Fútbol 7. O torneo vaise celebrar entre o 17 e 19 de maio coa visita de equipos galegos, españois e internacionais de primeiro nivel. En total, 7 nacionalidades e 6 campeóns de Europa asistirán á cita, entre eles o Dinamo de Zagreb ou o Milán. Por suposto, tamén estarán presentes o Celta, o Racing de Ferrol, o Deportivo da Coruña e outros moitos equipos galegos. A verdade é que me fai moita ilusión, non? Que me invite sempre a este evento e volver a lembrar pois aquelas épocas, non? Donde eras un neno e quizás non eras consciente do que estabas disfrutando, de todo o traballo que había detrás, de toda a organización, ti só estabas centrado en xogar e agora, bueno, cando te vas pois facendo maior e vivindo experiencias, pois ves todo o traballo que hai detrás para organizar e o torneo non parou de medrar e de crecer cada ano. O exxogador do Celta, Sergio Álvarez, volveu a actuar hoxe como padriño de honra dunha nova edición do Arousa Fútbol 7. O torneo acada este ano a súa 27ª edición. Vais a disputar nas instalacións da Senre en Ribadumia entre o 17 e o 19 de maio. Apostamos polo fútbol, polo deporte en xeral, pero apostamos polo fútbol. É algo que vimos facendo dende fai anos e é algo tamén que estamos consolidando a medida que pasan pois os anos. E o AF7 nos axuda precisamente a consolidar o deporte, neste caso o fútbol. O alcalde sinala tamén o impacto económico que ten esta cita deportiva no municipio e tamén no resto da comarca e que o Arousa Fútbol 7 labrou a pulso edición tras edición chegar a onde está. Un torneo que xa non é
nin de Ribadumia, nin do Salnés, nin da provincia, xa é un torneo internacional, é un referente ahora mismo a F7, e darlle os meus parabéns por organizar un tipo de actividade deportiva que vai máis alá. A Deputación de Pontevedra, por certo, comprométese a manter e mesmo mellorar a súa colaboración económica para as vindeiras edicións. Tamén todo apoio e recoñecemento a esta cita por parte da Federación Galega de Fútbol. Ven sendo un referente de formación e de calidade no ámbito organizativo, o sea que non queremos máis que mostrar o noso apoio total. No aspecto deportivo, a organización cualifica esta edición de insuperable. Pódese empatar, pero é difícil de superar. Voume explicar. Cando vedes eses nomes no cartel, cando vedes eses equipos distribuídos neses grupos, estades vendo 7 nacionalidades distintas, 6 campións de Europa distintos, países debutantes que son no mundo do deporte, que son institucións como Dinamo de Zagreb, por exemplo. Poñen o foco nos equipos internacionais de primeiro nivel que van participar e que xunto cos galegos e españois fan deste torneo unha cita imprescindible. Creemos entón que temos un cartel, unha competición que dende o minuto 1 vai enfrentar a probablemente as millores xeracións de cada país e que temos un campeón absolutamente impredecible, porque non podemos apuntar por onde van sair os tiros. Os equipos españois normalmente vanos a dar moito nivel deportivo, como veñen sendo habitual, pero é certo que Milan é a mellor xeración do país, sin ninguna dúbida. Dinamo de Zagreb é o país máis formador de toda Croacia. A competición arrancará o vindeiro venres 17, pero o día antes xa desembarcarán en Ribadumia todos os conxuntos nunha xornada previa que servirá para celebrar os derradeiros adestramentos e tomar contacto co terreo de xogo. Pois así rematamos, máis en canalriasbaixas.com, tamén nas nosas redes sociais. Graciñas por estaren aí e pasen boa fin de semana.